pero sinceramente o seu tempo realmente son 6 ponentes e é complicado resumir máis. Por lo tanto, moitas gracias. Agora temos uns minutos, non demasiados, pero de feito retrasamos a posición prevista unha para poder ter un coloquio, parece imprescindible, por lo tanto, por favor, quen queira comentar algo, ten a palabra. Sí, aquí hai unha dirección. Hola, boas tardes, bo día. Pois eu quería dicir que, ainda que o cambio climático é certo que amenaza máis que nada a supervivencia da nosa especie, donde a vida está claro que os extremófilos ou moitos organismos van sobrevivir, así como tamén considero que a destrucción é parte da construcción dentro do proceso da vida, igual que xa falaches antes de que houbo organismos de bacterias, como eran os hematolitos, que cambiaron o clima, que foi a atmósfera oxidante, a reductora, e entón, pois, desapareceron eles, pero a vida non, a vida seguiu. Eu penso que o que está máis en peligro é a civilización, a nosa civilización, é que se realmente somos civilizados, e somos tan diferentes como queremos pensar, penso, porque eso sí que gustoume moito o concepto este da era, como era non sei non, que sí, pois gustoume moito o concepto, pero realmente antropocéntrica, porque a verdade é que miramos moito para o noso ombligo, non? E se somos capaces de, pois, esa conciencia, esa diferencia dos outros animais, de manter un equilibrio por nós mesmos, como fai a natureza, non? A natureza realmente si mantén un equilibrio, e se non hai, como di o señor Lovelock no libro A venganza de Gaia, non, da Terra, pois elimina o problema, elimina aquel desequilibrio e sigue na súa maneira, non? Entón, dicir que penso que é moi importante para o desarrollo o mantemento do patrimonio galego natural, que penso que sí, é realmente amplio. Os endemismos, penso que en Galicia, non sei, pero de España creo que somos en Europa os que máis endemismos temos, e ademais os que máis números de especies, xa non endémicas temos, o sea, o patrimonio natural español de Europa, dende logo, dos máis ricos, en Galicia concretamente, pois tamén. O tratamento que se lle en Galicia, dende logo, non ten nada que ver co tratamento que recibe en Europa, o sea, aquí parece que é un enemigo a natureza, moitas veces nos entornos rurais. Eu vivo no monte, non? Estou sacando agora unha explotación, pois, neste caso de setas. Penso que precisamente é moi importante que o interese económico vaya xunto co interese ecolóxico, non? É dicir, que a un gandeiro, ou mesmamente a xente que vive no entorno rural, coide do monte, sáquelle rendibilidade económica e sáquelle productividade ecolóxica. É dicir, pois, por exemplo, eu vivo na Mariña Luguesa, en Lugo, en Foz, concretamente, e ali, bueno, a presencia de eucalipto é abrumadora. Hai moitas hectáreas de monte, potencialmente podía ser un ecosistema valiosísimo, pois se foran carballeiras, ou se foran os castiñeiras, ou ameneiros. É un coloquio, entón hai que facer Perdón. Non ponencias. Se non hai preguntas non hai problema con que sigas, pero concreta a pregunta. Eu quería dicir que se había alguna maneira, alguna fórmula para facer investigar precisamente isto, que se desenvolva Galicia porque falle falta, pero que non da calquera xeito, senón dun xeito que beneficie a nosa cultura ou o noso patrimonio natural, non? Un pouco a administración como dirixe isto. Gracias. Ahora creo que levo moitos anos metido en isto, probablemente mellor, precisamente por eso son o que teño a visión máis negativa, porque eu creo que o problema, como decía Carlos, de educación. Cando nosotros deixemos de escoitar os galegos que todo aquilo que non se cultiva é maleza, e que todo aquilo que non se caza son animallas, vamos provocar. Pero isto en Foz, en Malpica, en Ourense, chándose de queixa, en calquera aspecto vai de ser. É dicir, a capacidade de transformación que temos é porque é colectiva. Eu que teño 58 anos recordo unha Galicia sin eucaliptos.
sin ningún eucalipto. En 40 anos se fixe todo isto. Isto non fixeron tres incendios forestales. Isto fixo os galegos. Porque o patrimonio non entra dentro da súa cabeza. Eso non é unha cuestión patrimonial. Se non se corre, se non se vende. Eu non tenho nada que ver con isto, pero cando o conflito as vieiras decían que os furtivos non ven vieiras, ven billetes. E aquí pasa 3/4 do mismo. O patrimonio natural non importa a un porcentaxe moi elevado. Entón, mentres non existe esa educación da que falaba Carlos, que non é de os nenos, ai, me ven vir aquí o águila real, o lagartiño, o caracol. Non, é unha cuestión de os sectores sociais e económicos importantes do país. Esas transformacións que poñía, creo que era Pedro, de paisaxe, eso, dos parques eólicos e demás, o que denota ademais é o desprezo absoluto que hai por as cousas. Se meten para as excavadoras, tamén ponía, creo que era Pedro, esta, das últimas, que fixeron un paso a través do sistema dunar para que as máquinas de limpiar as playas, que non entendían o movimento das máquinas de limpiar as playas, as algas que botan da ribazón, que son o sustento de outras especies. Entón, isto é unha demostración palpable de como é a nosa sociedade. E mentras non cambie radicalmente, vamos a toda velocidade. Eu quería apuntar unha cousa, que a educación, comprender todo isto que estamos falando aquí, pasa por comprender que o equilibrio na natureza non existe. Esa frase do equilibrio ecolóxico, isto non existe desde o punto de vista real. A natureza é un sistema complexo, e todos os sistemas complexos son uns sistemas caóticos, e dependen moitísimo de cambios moi pequenos nas súas condicións iniciais. Entón, a natureza está constantemente a mudar. Aquí o que se trata é de que a natureza non nos leve a unha situación que sexa irreversible e absolutamente perniciosa para nós. Pero non podemos pretender que as cousas sigan tal cual están no tempo permanentemente. Por lo tanto, hai que desmontar esa idea do equilibrio ecolóxico. A ecoloxía, a natureza é un sistema dinámico absolutamente. Aquí o importante é saber a onde vai a chegar. Normalmente o que non sabe a onde vai sempre chega a outra parte. Isto é o problema para salir unha palabra. Sí, buenos días. Yo es que no me quería ir con tan mal polvo a la hora de comer, que se me va a cortar la digestión viendo todas estas charlas, ¿no? Por buscar un punto un poco positivo, y creo que la pregunta para Rodríguez Guillán. Yo trabajo haciendo cartografía desde hace muchos años, y sí se ve una tendencia en las zonas más despobladas, en el sur de Lugo y en Orense, a una regeneración del bosque. Bueno, teniendo en cuenta, creo que los datos del inventario nacional que tienen, pues sí, están anticuados. Yo creo que las herramientas existen, tenemos herramientas GIS para hacerlo, faltan iniciativas. Y quería saber si, teniendo en cuenta que parece ser que tenemos una tasa de crecimiento vegetal de las más altas de Europa, teniendo en cuenta que esas masas en el sur de Lugo y Orense están avanzando rápidamente, yo lo veo cuando cartografiamos, me da esa sensación, no sé si es cierto, ¿no? Si hay algún estudio que esté pensando en cómo van a evolucionar todas esas masas y cómo se va a gestionar. Vamos a ver. Eu creo que hai que distinguir, sobre todo, ter un pouco de sentido crítico frente a estas noticias como a que eu planchaba na miña intervención. Hai que distinguir e hai que saber valorar en que medida a velocidade de crecemento e de expansión natural das masas arboladas, que é un fenómeno a escala mundial. É un exemplo máis desa luita, dese sistema inestable no que os distintos integrantes tenden a acaparar a maior cantidad de recursos posibles. Entonces, como formas de organización, as masas arboladas tenden a expandirse. Eso é un planteamento, un punto de partida. Pero eu penso que hai que ter moi claro que ese incremento de novas masas arboladas, que desde o punto de vista estructural e ecolóxico son moi incipientes e albergan o que albergan, que teñen a capacidade de albergar e de funcionar que teñen, eso non é comparable coa rápida que están destruindo masas arboladas, entre comillas, podíamos chamar para entendernos maduras, ou constituídas por elementos que levan moito tempo funcionando e con un nivel de interactuación sensiblemente superior. Eu penso que aí é onde temos o grave problema. É dicir, é que non hai forma de comparar, non son comparables as hectáreas que ano ou cada 10 anos que se realizan os inventarios forestais se van incrementando de arbolado como resultado desa tendencia expansiva, non se poden comparar
con a cantidad de hectáreas